Bos días a todos, programa especial de Ourense fala. Eu son Borja Rodríguez e comigo está David Pérez. Bos días, David. Bos días. Eu son unha persoa moi aficionada ao tema do feedback, a escoitar a xente que opina de nós, que comentarios pon, se le gusta, se non. E había un feedback que se repetía constantemente, que era como me gustou o programa con David Domínguez. Eu quero recompensarvos a todos e hoxe trouxémolo de novo. Bos días, David. Bos días, tens que me presentar a David Domínguez, teño que conocerlo. Un tío sensacional, sen dúbida. Que gustame isto, é un vicio. Aquí. Hoxe queremos facer un programa especial sobre o rural, que creo que estamos todos de acordo en que atravesa unha situación de emerxencia. E queríamos falar un pouco, arroxar unha mensaxe de optimismo. Non sei, David, teño claro que vas a arroxar unha mensaxe de optimismo, teño clarísimo. En parte sí. Con matices, como sempre. Con matices, porque non é todo mundo de rosas, non, pero eu o que quería ver é valorar ou pôr en tesitura e pôr un pouco en visión como era o rural antes, como se transforma, porque está en transformación, e que estamos facendo para voltar a él. Como o percibimos? Correcto. Como se percibía antes, como se percibe ahora? Entón, que é unha pena, porque é a riqueza que temos en Galicia, unha das potencias naturais. Claro, porque esta crise que atravesa agora o rural empeza por algo. É dicir, nós somos unha xeración que xa naceu, prácticamente a súa maioría, xa naceu na cidade. É verdade que somos como a primeira xeración do éxodo rural. Primeira ou, se me apuras, un pouco segunda, non? Pero os nosos pais todavía teñen unha conexión fortísima, non? Cas súas raíces rurais. Incluso comentábamos anteriormente, nós xa cando éramos rapaces sempre nos preguntábamos cal é a tua vila, cal é a tua aldea, non? Eso... Sí, de onde és? Sí. De que ven sendo, non? Efectivamente. Claro. Eso, a xeración que ven despois de nós xa non vai preguntar. Depende, Hai non? menos unión. Xa, pero tamén depende do caso. É dicir, nós temos, por exemplo, alumnos que son do Pereiro e que eu penso que a súa conexión con certas partes de Esgos ou certas partes desa zona, que para eles van a sentir que eles son da aldea, que non son de Ourense, inda que veñen a estudar a Ourense, veñen a comprar a Ourense, veñen ao seu ocio, van a pasar aquí tamén por culpa das poucas actividades de ocio que teñan dispoñibles aí no sitio onde vivan, non? Así que eu tamén penso que depende da situación persoal un pouco de cada un, porque igual hai moita xente que dis ti que o 90% do tempo pasan en Ourense, pero en realidade eles síntense que son de aldea, non? Ahora ben, eso as que están preto da cidade. Claro. Pero por Ourense é grande. Claro. Porque son máis aldeas de residencia, porque están preto. Entonces, pois a casa é unha calidad de vida boa. Pero os que están máis lexos, desanse totalmente. Entón, e hai zonas moi bonitas, moi enriquecedoras, tanto por a gastronomía, por a cultura, e se descoñece. De feito, se está olvidando. Se descoñece ou se infravalora. Eu gustame moito falar de que gustame moito darnos caña a nosotros mesmos, a nos mesmos. Pregunto, se infravalora, pero noutros sitios, noutras rexións que están coidadas, tamén a cultura da zona ten moito éxito. Aquí temos un nivel de cultura igual ou mellor e non se lle dá valor con o mesmo nivel, o sea, romano e incluso antigos, non? Nos castros e tal, algúns sitios aí que non. Entón, eu comparo moito, por exemplo, cos vascos. Os vascos, para eles, o seu sempre vai ser o mellor, non? E nós, por exemplo, sempre temos ese concepto de un pouco fogalego, a ver, podendo comprar cousas que ven da fora, como imos comprar o noso? Como lle vamos dicir a xente que visite o noso? Como lle vamos dicir a xente que o rural noso é o mellor, que a nosa comida é o mellor, non? Que para nós é o mellor, non? Tampouco, non quero entrar no chauvinismo, non? Pero, por que cuidamos tan pouco nós? A min é o que me preocupa, por que o infravaloramos? Eu creo que aínda temos a idea de que o rural é algo pobre. É dicir, antes, nas xeracións anteriores, era pobreza, estaban os pobres, por eso se salía para buscar traballo. Aínda hai ese concepto, seguramente, porque hai xeracións, os avós aínda están moitos vivos, o sea, están tal, e esa mentalidade que non credes. Entón, por eso non se valora. Bueno, realmente tamén hai moitísima xente que, bueno, o seu nivel de vida pois non é igual ao seu nivel de renta, non?
xente que en realidade si vive por enriba das súas posibilidades e que para eles ir a unha aldea ou visitala, podendo ir volvemos outra vez ao mesmo, ao Porto, que é unha cidade que está de moda, ir ali, facerse a fotiño, subila e quedar de máximo urbanita, non? Se o facen, non sei, nunha aldea na metade da provincia de Ourense, pois eu penso que non lle dá ese plus de narcisismo que eles buscan. Sí, non vas ter tantos likes unha foto en Lobios como unha foto en Lisboa. É Ou unha en cousa... Nova York. Depende, porque eu probo. Eu Son creo moito que de un natureza. pouco ese exotismo, non? Que danos ou ese plus que pensamos, sobre todo na xente que utiliza moitas redes sociais, que lle dá pois, non, é que este fin de semana estiven en, non sei, na aldea X. Vale, perfecto. Non, é que este fin de semana estiven en Oslo. Ah, en Oslo, sabes? Como sí, que a xente Varsovia, abraiase, sí, en sí. plan, buah, en Oslo. Eu creo que pode ir un pouco por aí. É como vendemos, cada un de nós. Eu, por exemplo, fago moito natureza, e cando poño unha fervenza, ou poño unha praia, unha cala que non se... A xente pregunta, iso onde é? Non irías ao Caribe esta fin de semana, non avisaches. Estabas onde estabas? Pregunta, Ponte, ¿no? Pontedeume. pero eso é moi importante, porque eu penso que pregunta, pero vai ir. Hai xente que sí. Hai xente que sí. Hai xente que sí, depende de onde esté, claro. Pero hai xente que sí. Que eso tamén levanos a colación a falar de que como vas ir a un sitio que te leva case tanto como coller o coche, ir a Vigo ou a Coruña e coller un avión e estás en Londres, non? É un pouco un sinsentido que me leve o mesmo ir o mesmo ata Viveiro, non? Que eu falo do tempo. Nos cartos, pois cada un aí se apaña co que quere. Pero refírome que o das malas conexións é un punto moi negativo. Claro. Tanto para a provincia de Ourense como eu penso para toda Galicia. Malas conexións, entre aspas, non? Porque para ir a Santiago hai moi boas conexións. Para ir a Vigo hai moi boas conexións. Para ir a Costa da Morte hai boas conexións. Para ir a Mariña do Cense hai boas conexións. A pregunta é, para ir ao rural hai boas conexións? Aí está. E que atopas no rural? Porque eu creo que hai moito descoñecemento do que te podes atopar. Entón, aí é o que vou. As novas xeracións, a nosa xeración entre 30 e 50 anos, que estamos facendo, ou que se está facendo, ou se está facendo algo para recuperar o interese rural e ocupar parte dos recursos que temos, naturais, que son moi importantes no turismo. Eu dous matices. Eu penso que non, e tamén digo que no tema das conexións, pois eu penso, a ver, falo un pouco en normas en termos xerais, que Ourense, pois dentro do que cabe, non é a que peor vertebrada está en toda Galicia. Eu penso que despois podemos coller todo entre alfileres e podesme dicir, non, é que de aquí, dende a aldea X a vila Y, pois non, pois a carretera está como está, a estrada é un desastre, perfecto. Pero que hai cousas por aí adiante que meten medo. Por exemplo, outro día saiu unha enquisa ou máis ben unha estatística no país sobre cales eran as causas de morte, non? En Galicia, unha das principais puntos negros era o tema dos accidentes de tráfico. E que poño o mapa de toda España por riba da media ou debaixo da media, non? Por riba da media era en violeta e por debaixo da media era en verde. Pois Galicia era un auténtico punto negro en sí mesmo, no tema das estradas. Claro, se a ti che dan a opción de ir en tren, inda que gastes máis a xogarte a vida, pois eu penso que entre que as conexións son malas e o parking galego un dos máis antigos de toda España, pois iso, se lle sumas as peaxes é que, home, pois empezas a pensar que igual non ten... Estamos volvendo, sí, non ten cor. Estamos volvendo ao tema que ti tocaches antes, que era o tema do ocio. Exemplo para min clarísimo, nas Rías Baixas, toda a xente que vive nas Rías Baixas, a maior parte da xuventude gusta de ir sair a Vigo ou a Pontevedra, se me apuras. Entón, claro, teñen que coller o coche, ir dende Rianxo, dende Catoira, dende Cambados, de onde sexa, en verán a Portonovo tamén. Entón, sempre teñen que coller o coche, ir polas estradas que teñen unha vía rápida, creo que se chaman, Sí, son bastante perigosas. É dicir, Sí, porque hai moita xente que non conduce. deixando de lado o concepto da xente que colle o coche con alcohol en corpo, que, bueno, é outro tema. Bueno, é nada. Pero a peligrosidade de este fin de semana saímos, vale, hai que ir a Vigo, non? Sí, coche, é dicir, en Galicia Coche Iso porque por un lado. non hai prácticamente conexións públicas. Iso por un lado, despois que o carácter meteorolóxico de Galicia, que, home, estou pensando, por exemplo, en coller o coche a 7 da mañá, vivindo en, non sei, en Santiago e ter que ir a Talaxe, por poñer un exemplo,
se un día que hai tormenta é que eso aquí é lanzar a moeda ao aire. Se ainda tes un coche bo, vale, pero se tes o coche medio con 15 anos, cas rodas tal e como están, ca estrada tal e como está, é que é lanzar unha moeda cara ao cruz. Eso é problema, sí, de transporte, sí, pero independentemente se tes ganas, Bueno, iso o sí, fas. iso sí. O caso é que facer ou que hai para ter ganas. Por exemplo, unhas cousas tesouros que temos en Galicia, e sobre todo do rural, é a gastronomía. Potencias a gastronomía? É dicir, sabemos que é boa, pero eu creo que é moi descoñecida a gastronomía de certos lugares, certas aldeas. É moi característica da zona, por exemplo, coñezo máis no surés que é a Cachena. A Cachena tamén está o Corzo. Entón, hai cousas, o porco celta, tamén hai porco celta. Entonces, hai certos recursos e tal que non se descoñecen esa gastronomía. Sempre vamos á cidade, no top restaurante, pero nos povos é o pan. máis que se descoñeza, eu diría que se promociona mal. Todos escoitamos el marisco baratísimo, non? Sí. A mí pareceme que eso o único que fai é atacar o noso, é dicir, a xente, por desgracia, moitas veces confunde ese valor e precio, non? É verdade que aquí os precios en Galicia non son altos, en xeral, salvo que vayas ao Franco, a Santiago ou a unha zona concreta en Vigo. Pero o tema de que a non se nos coñeza como vas a Galicia e comes ben e barato, eso crea unha imaxe de inferioridade, non? A xente sabe que a boa comida hai que pagala. Eu creo que se promociona mal, máis que non se promocione. Eu falo máis no rural, nas cidades, máis ou menos ben, pero claro, aí xa na costa xa, pero no interior, nos povos, nas aldeas e tal, se estánse pondo, ahora que dixetes ti, que non crees que se está facendo moito por o rural, non? Eu creo que se está facendo, pero non hai moita xente que se está metendo aí para potencialo. É dicir, estánse, por exemplo, Ana está mobilizando moito eso, sabes? Cas rutas, senderismo, montañismo, faz moitas cousas máis, é dicir, potencias a gastronomía de certos sitios, potencias os lugares, por exemplo, como falábamos onte ti Maseu, dunha das fornos de pan, e algunhas aldeas os molinos de río para facelo todo artesanal. Entonces eso, o sabor e toda a calidade, eso quen o valora, o que pasa é que hai que pôr un valor. E o que diste, que non se promociona moito o valor e non se entende o valor tamén de todo. Eu penso que hai un problema que eu creo que é máis recente, non? Que é o tema de que a renta disponible da xente cada vez é menor, co cal eu penso que para facer este tipo de cousas necesitas cartos. Non tantos porque é económico. Sí, pero ainda así Vas a gastar máis na cidade que no rural. Pero ti tes que pensar que ti necesitas un traballo. Vale. Se tes traballo no rural, pois mira, pois dentro do que cabe, pois xa tes parte do tema solucionado. Pero ter que ir dende a cidade ao rural, ter que invertir uns cartos, cando a vida está como está, e que a xente, pois agora mesmo está facendo os malabares para poder chegar a fin de mes, moita xente, non digo toda, é outro freno, que tamén temos que ser conscientes del. A que te refires? A facer un negocio no rural? máis que un negocio tamén facer unha vida, facer a vida ou facer actividades tamén. Claro, eso é distinto. É que claro, eu penso que non somos conscientes, eu creo que moita xente non é consciente de que hai xente que o está a pasar verdadeiramente mal, non? Tanto nas cidades como nas vilas, de xente que volvo a repetir, fai malabares para chegar a fin de mes. E que eso tamén temos que ser conscientes de que estamos nun clima, non vou dicir de pobreza ao estilo terceiro mundo, pero sí que o risco de pobreza de moitísima xente, iso tamén eu penso que é un factor moi grande. Eso é descapitalización de Galicia con respecto, por exemplo, pode ser outras cidades como Madrid, como Bilbao, Barcelona, de xente que escapa, non é que marche, escapa. Eu teño un concepto co que estás dicindo. Obviamente, xente que non chega a fin de mes e todo eso sabe, pues, é un círculo de persoas, non? Eu me refiro aos demais, os que xa non digo facer un negocio ou montar algo no rural, senón potenciar o rural. É dicir, de unha escapada, eu, por exemplo, en vez de irme a Londres un fin de semana,
como fai moita xente, ou a Francia, ou fora de Galicia, o sea, a Si, o Madrid, viaxe o que sea. típico de Instagram. Claro. Por que non colles e vas unha escapada aquí a algún lado aquí en Galicia? Porque hai sitios maravillosos e potencias. Entonces creas demanda. Se hai termas, hai aguas termais en un montón de sitios. É super bonitas. Non só aquí en Ourense, é dicir, que Ourense é Vila Termal. Sí. Hai termas por todos os lados. Que Lugo Pero- tamén promociona así como provincia termal. Sí, Claro, é cando dicir, entras a Lugo, ponche cidade termal, entón, centro comercial. Hai xente que está na rutina urbana e vai deixar os cartos fora, non potencia o daqui. A experiencia é distinta, porque se buscamos algo urbano, pues vale, podemos ir a outras cidades. Creo Pero que se- dicía un pouco antes, perdón por Sí, interrumpir. sí. Que realmente no 2020 hai cidades que son idénticas. Non é que sexan, Xa. a ver, que todos teñen as súas cousas, non? Pero eu estou pensando, por exemplo, eu que sei, que diferencia real no estilo de ocio podes diferenciar dun sitio de Madrid cun sitio como, por exemplo, que sei, outra grande cidade, non? Porque ao final o ocio é, ben, vou a un tailandés, perfecto, hai un tailandés en Madrid e hai un tailandés pois en outra parte. Claro. Vale, vou a un Zara, pero un Zara te lo aquí, non? Claro. Que despois podes dicir, non, é que, claro, pero ti tens que pensar que, por exemplo, en Nova York podes ir a Estatua de Liberdade ou podes ir a Broadway Sí. ou tal. Vale, pero eso son gotas Puntuais. pintadas. Claro. É que temos que pensar, eu penso que esa parte que na que moitos deberemos reflexionar da vou a un sitio, vale, pero isto podo facer noutra cidade. Se a resposta é sí, para que vou? Claro, porque, por exemplo... O feedback que tes. Claro, é un Esa- pouco, sí. o retorno que tes No dese sentido sitio. de... Merece má pena ir aí. Claro, pero para a xente é moito máis cómodo ir ao centro comercial que ir a facer unha caminata. Eso é unha desgracia, eu penso. Yo creo que hai tamén, dos tipos de persoas, pero- é dicir, en xeral, pero hai dos tipos de persoas. A xente que lle gusta máis estar na comodidade da cidade, ainda que chova, está cómodo, vai a tomar un café ali ou o seu sitio preferido, ou descubrir sitios novos, pero dentro da cidade. É xente que necesitamos da natureza. Sento que necesitamos desconectar, que necesitamos respirar, coñecer, aprender, porque aprendes. Cando viaxas, aprendes e coñeces, non? É o que dixeches ti, é moi importante que se promociona moi pouco, invírtense moi poucos recursos baixo o meu punto de vista, polo que vexo, no noso. Portugal é un exemplo que ten unha mentalidade distinta para potenciar o rural, está todo ben marcado, todo xeneralizado, invirten pois en hospedaxe, pero bonitos e bons, e a boa comida, e nós, en cambio, hai zonas máis turísticas que é onde veñen os de Madrid ou tal, que máis pola Novo costa. Sanxenxo. Sí, evidentemente. Claro. Ahora Santiago e pouco máis. Claro, pero ahora aí fago unha variante. Si potencias o turismo aí, si que se tal, pero a que costa? É dicir, a costa de desnaturalizar a zona, porque é todo adosados, non manteñan a esencia galega de costeiro, de Que mariñeiro. ese é outro problema, o tema do urbanismo salvaxe da costa é un auténtico desastre. Eu sei, non, porque, bueno, os meus avós son das Rías Baixas, na zona do Salnés, e que é un auténtico desastre. É un auténtico desastre. Podes atopar casas en ladrillo, podes atopar casas en Chapados, sí. é unha desgracia, porque cada casa é do seu pai e da súa nai. Entonces o rural desaparece, faise medio industrial, que certamente, por exemplo, houve algúns cambios, non? A Xunta propuxo o tema das cores, de unhas cores que había que usar dependendo dos peris nos que estés, dependendo dos barrios, tal. Pero é que o que dis ti, un intento, eu non sei se de intentar parecerse a unha cidade, se de querer ser zona residencial, para mí egoísmo, non sei. Hai unha cousa que creo que foi en Asturias e tamén cando visitei Austria, en Austria tamén, é un símil que teñen, que parte da urbanización teñen que manter as rochas, al menos por fora, e toda a esencia cultural e tradicional da arquitectura da zona. Entonces, claro, por aí queres quedarte, porque é peculiar, é algo da zona, pero claro, vas aquí, vas por urbana, se supón que a desconectar e tal, e parece que estás vivindo nun piso en Madrid porque ten o mismo. A mí, se me permitides, creo que hai outro tema que é un problema moi grande para os rurales. É dicir, temos que darlle cañas a administracións porque están facendo moi mal, para min, suspenso clarísimo, pero nós tamén temos moita culpa, porque o desorden que hai no rural agora mesmo é moi grande. É dicir,
a cantidad de terreos que temos en forma de herdanzas xacentes, é dicir, todos coñecemos na nosa vila moitísimas zonas que moitísimas fincas, moitísimos terreos en xeral que non se sabe de quen son e que as familias pasan de ordealo porque non se queren enfrentar entre eles. Eu vou máis alá. Eu penso, non con datos, unha percepción persoal, que existen zonas enormes en Galicia que ninguén sabe de quen son, porque son herdanzas de herdanzas de herdanzas e nadie ten nin idea de quen é o propietario, non teñen nin idea, porque no catastro están sen actualizar, e no registro da propiedade están sen actualizar. Eu penso que hai moitísimas fincas que este pode ser outra idea de chamar a alguén do registro da propiedade que veña a falar aquí con nós, que non teñen nin idea de quen son, están completamente abandonadas. Un obstáculo. Infravalorar. Hai moitísimos lugares que son perfectamente aproveitables para montar, non sei, invento, unha casa de turismo rural, non? Ou un centro de exposicións de a Ribeira Sacra, non sei, o primeiro que me veu á cabeza. Iso é un obstáculo moi grande, porque xa Galicia non é un lugar especialmente grande, se ainda por riba nós temos partes prohibidas, entre aspas, porque non podemos construir, porque non sabemos de quen son, é moito máis complicado promocionar o rural. Claro, por exemplo, agora, nese punto é así, despois eu tamén quero mirar que partes do rural se están potenciando e se está potenciando ben. Que coñecedes? Por exemplo, o Ribeiro. A Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra, que para min aquí é un referente, teño que barrer para casa. A miña parte da miña familia é da Ribeira Sacra descoñecida. Sempre digo que se promociona a Ribeira Sacra a que vai hacia oeste, a que vai hacia Ponferrada, e non se promociona nada que ven hacia Ourense, que tamén é unha zona impresionante, pero sí, é a Ribeira Sacra. E outro punto así que creedes? Eu diría que se está promocionando para 5 raspado a Rías Baixas, pero bueno, xa me vou turismo de costa. Sí, máis, pero bueno, é rural costeiro. Pero de interior, cero. Moi complicado. Fragas do Home, esa zona por aí, quizáis, o Courel, quizáis... Se me permitido Santiago de Compostela por o contrapunto, pero xa. Estánse invirtindo parte do turismo no norte de Lugo, na costa lucense. Claro, teríamos que definir un pouquiño tamén que entendemos por rural. Pregunto, a Festa da Historia en Ribadavia é promoción do rural? Eu creo que sí. Eu creo que sí, porque primeiro é tradición, é cultural, aproveita os recursos históricos da zona e potencia, ostras, canta xente, canta cada ano. Pero eu vou un poquinho máis alá. A zona do Salnés, na que volvo a barrer para casa, na que viven prácticamente a mesma poboación que na cidade de Ourense, creo, fala así un pouco de descontado. Eso é rural? Eu creo que sí. Tamén é rural. Rural costeiro, non? Temos rural interior, rural. Eu entendo pero creo que dentro do rural, non, temos que estratificar tamén moi ben, porque senón quedaría un pouco todo de brocha gorda, cal é un rural o que distí costeiro e cal pode ser de interior, porque eu creo que as diferencias son... O rural costeiro que ten unha tradición mariñeira. Pero que eu penso no desenvolvemento de Cambados, non? Penso no desenvolvemento de algunha vila de interior de Ourense e que como pasar dun país a outro. Claro, incluso no acento, pero eu tamén falo no desenvolvemento económico. Eu vou por un exemplo absurdo, completamente idiota. En Cambados hai un Mercadona, pero eu penso que no 99% das vilas de Ourense non hai. Non. En Vilagarcía hai outro Mercadona. Eu penso que nas vilas no 90% das vilas de Ourense. Eso creo que é máis polo transporte. Pode ser ventaxismo tamén pola miña parte, pero eu penso que son vilas onde hai un desenvolvemento económico moi superior. Claro. Tamén en provincias, claro. A provincia de Pontevedra ou a Coruña pouco ou nada teñen que ver ca provincia de Lugo e menos ca provincia de Ourense. Entonces, é melhor pensar que se potencia máis o rural da costa galega que do interior? Eu penso que vai un pouco da man co desenvolvemento económico que tiveron durante estes últimos anos, sobre todo a Caborbulla. Sí, inmobiliaria, sí. Porque, bueno, todos sabemos que eso foi un... Todos sabemos que a Xunta sempre tira máis pola costa e polo interior. O interior ten un pouco máis engañado, se me permite. Sí, ¿no? Pero que claro, pero tens que pensar que, por exemplo, na provincia de Pontevedra tes Pontevedra, o Salnés, Vigo, que recorda así por riba, habrá moitos máis sitios, que son auténticos motores económicos. O Salnés e o Berbés, non?
Ahora píllame, pero Sí, que sí. pero na provincia de Coruña tes a parte da Costa da Morte, toda a parte de Rianxo, zonas costeiras que son motores económicos, Ferrol e Coruña e Santiago, que son motores económicos. Lugo tes a zona da Costa da Norte, que tamén hai moitísima... Pero é como vamos antes a conexión, o transporte. Pero ainda así tira. Sí. Despois está Lugo, pero que en Ourense, por exemplo, eu penso que non existe ese desenvolvemento económico. Que das 4 eu penso que non somos os máis pobres. E ademais temos unha fuga de empresas brutal. Ou pode ser a miña impresión tamén. Pode ser a miña impresión. Pero que claro, cando ti tes cousas que producen moitos cartos, é moitísimo máis fácil que a xente vaya. ¿No? Aparte... E eso, a mí é unha ilusión eso que dis que se potenciáramos o rural, ben, limpar os montes ben, señalizar, facer rutas, porque as rutas realmente creo que é un noso forte, porque facendo rutas ti colles, te transportas, te moves, coñeces, visitas sitios onde non hai nadie, coñeces a gastronomía e os sitios, lugares, disfrutas de zonas que unha das cousas que máis nos chama a atención en xeral a toda a xente son os elementos naturais. Esas cosas que te impresionan, claro. Cando tú vas visitar outros países, claro, vas a unha catarata... Poño o mesmo exemplo de antes, do programa de antes, a secolla que teñen ali no surés, que é unha auténtica barbaridade. Claro, pero para eso hai que dispor das medios para que podas visitarlo ben. En Manzaneda tamén hai creo que unha árbore máis tal. Pero iso que a tua idea responde perfectamente co meu comentario de antes. Se das 4 somos as máis pobres, só hai que ver o crecemento vegetativo demográfico desta provincia, que é un auténtico desastre. Se non hai cartos nin para chegar aos gastos que damos ou os gastos que temos, como imos desenvolver nada? Eu o que quero dicir é que somos un peixe que nos mordemos a cola. Non temos crecemento económico potente, a nosa poboación cada vez é máis bella, vémonos un pouco atados de mans e pés. Cada vez é máis bella e cada vez é menor. É o que comentaba eu antes, a fuga de empresas que temos. Se xa temos fugas da cidade, imagínate no rural. É dicir, non é cuestión de facer publicidade, non, pero a min grandes empresas ocorresen moi poucas nesta provincia. Claro. E moitas delas, pois igual están pensando incluso en emigrar, porque non é cousa que nos estemos inventando. Colles un periódico e as noticias de xente, de empresas e sociedades que se van ao norte de Portugal, ¿no? Son bastante grandes. Sí. Logo ves, por exemplo, se saía nas noticias, no periódico, no xornal, que están pensando en ampliar os polígonos que hai aquí en Ourense, ¿no? Por exemplo, Adolfo Domínguez creo que saía que iba a duplicar as súas plantas. Pero bueno, eso está ben, pero crea un pouco tamén de endogamia, non? Porque non veñen empresas novas, simplemente as que están... Claro. Eu teño unha visión, ao viaxar adquires moito criterio, non? Sobre todo se te fixas e intentas sacar algo de proveito. Eu vexo que por o centro de Europa non teñen mar, obviamente, dispón moito de montañas e todo isto. Entón, a min xa consímil un pouco para a zona de Ourense, mi interior. Realmente hai zonas por aí en interior de Alemania, Austria, Italia, máis ou menos por aí Praga tamén incluso, que non están industrializadas, non teñen polígonos, nada, pero potencian ao turismo ao tope. Ou eso sí, todo moi boa calidade, porque o valoran. Eso aquí podemos telo. Tamén estuve en América. En América teñen o turismo. É dicir, non é que fan inversión en turismo, senón que o coidan as propias persoas das vilas e tal, potencian e véndeno, todos son comerciais, todos, do seu. Entonces non teñen ese complexo, a min é que é unha cousa que me parece increíble. Somos reticentes, os galegos temos un complexo moi grande con respecto ao que é España, e logo os ourensáns temos un complexo moi grande con respecto ao que é Galicia. Incluso entre nós. Agora ben, un minuto solo. Eu estou vendo que gracias ás redes sociais, que reciben moitas críticas, pero tamén teñen puntos moi positivos, cidades como a nosa está recibindo a máis xente. Eu teño clarísimo a influencia das redes sociais, que a xente ve as fotos e, ostra, que bonito Ourense. Está medrando moito o turismo, máis, para min, muitísimo máis, gracias ao influxo de internet, que a eso. E falas que a xente gusta de Ourense. Pero eu, por contextualizar un pouco, eu penso que hai unha diferencia moi grande, co que dicías ti, do tema do centro de Europa, non? A poboación potencial
que pode visitar Praga é infinitamente superior a que pode visitar Ourense. E con máis capacidade económica. Bueno, eso tamén, seguramente. pero o que me quero referir é nós non imos competir con Praga, non? Obviamente. Claro, nós teremos que competir, por exemplo, con cidades periféricas de Madrid, porque ao final o un estado autonómico ou desestruturado como o noso, pero ao final un estado centralista, nós dependemos do que faga a xente do centro, do interior de Madrid, estamos... Bilbao, do que se fai no País Vasco. Volvemos ao de antes, eles valoran. Piches, aí está. dicir, É a País nosa Vasco. mentalidade. Pero eu penso que tampouco eu non creo que sexa, non digo fácil, pero tampouco creo que sexa tan sinxelo, porque eu penso que Ourense, dentro de todos os potenciais que ten, temos que ser moi conscientes dos nosos déficits tamén, de onde estamos, porque eu recordo o comentario da universidade, nós estamos lonxe do corazón de Europa, pero ainda máis lonxe do corazón de España. Entón, claro, estás na radial da radial. Sen embargo, Galicia como país é un lugar que ten unha posición xeográfica privilexiada. Pois eu non o vexo así. Pois a mí pareceme todo o contrario. A saída ao Cantábrico, Eu saída ao Atlántico. teño clientes que son de fora de Galicia e tal, e din que estamos na esquina. E que visitan todo o lado de Galicia como que queda no É que tope. queda moi longe. Encima as conexións non é Que falamos como ir antes, a Barcelona, ir a Andalucía. Non é o mismo, claro. Volvemos ao de Estamos antes. un pouco aí. E onde está o País Vasco? Claro. Tampouco está. Pero o País Vasco, pero o país precisamente preto. Sí, pero está moitísimo máis preto de Francia. Francia, tal, Claro, aí Francia, conexión, sí. a ver, con todos os meus respetos con Portugal, Francia non é Portugal, é un país de X millóns de habitantes, co seu PIB debe estar entre os 10 primeiros do mundo. Entón, tes un mercado moitísimo máis forte. Iso por un lado. E despois, nun mundo no que está super interconectado, a distancia é un factor determinante. Os custos de levar unha cousa dende Santiago ata París non son os mesmos que de Bilbao ata París ou de Bilbao ata Berlín comparado con Santiago-Berlín. Eso sí que claro, o que quero dicir é que podemos darlle voltas, 1000 voltas, pero tamén temos que ser conscientes onde estamos, non? Non pretender ser agora un punto determinante do turismo, senón que empezar a valorar cales son os teus puntos débiles para darlles caña. Claro. Eu creo, así un pouco de conclusión, creo que a mentalidade, porque, por exemplo, faz o Camiño de Santiago, en moitos aldeas, pasas por as aldeas, son reticentes a que pase o turismo. Aí está. tamén teremos que preguntarnos por qué. Sí, pero ainda por qué? Porque eso se pode controlar, pero é que non para que van destrozar, é dicir, basura e todo iso. Entonces, que va a desaparecer no pobo? É outro punto tamén co que falábamos antes, que era na idea de a xente vai visitar o monte, a xente é unha porca e a xente deixa todo cheo de basura. Iso tampouco se pode consentir. Entón, medidas. claro, pero volvemos outra vez. Vémonos no caso de que a administración non fai nada, en moitas aldeas non hai policía local. Co cal, imagínate, veñen 20 persoas, perfecto, chegan, ensucian todo, con que non os limpien os veciños, quen o vai limpiar? Claro. Entón tamén temos que ver esa perspectiva de eles non queren que veña o turismo, eles non lles importará que veña o turismo sempre cando a xente se comporte. Se non se comporte ou ti non me garantizas que esa xente se vai a comportar, pois mira, que pasen por outro lado, porque para traballar xa teñen unha finca. O tema do Camiño de Santiago, que ti tocaches agora, que tamén quería mencionar, é unha pena que eu sei que hai vilas que están vivindo prácticamente do Camiño de Santiago. E que Ourense lle saquemos, gustaríame ver o retorno que ten o Camiño de Santiago no ese, probablemente desde a 0,05. Que nos non lle saquemos nada ao Camiño de Santiago cando somos un punto que xa é, estoy a 100 km de Santiago, non? Que non teñamos prácticamente nada, non vivimos nada. Eu vexo a xente moitas veces facendo o camiño ali por Ponte Canedo, para unha cafetería, toma o café para arriba. Claro. Ourense é unha parada, con todos os meus respetos, Claro. que ten a mesma entidade que Triacastela ou que Melide ou Corres e Medio. Nos non aproveitamos nada do Camiño de Santiago. É unha das cousas que a mí sempre me pareceu, que non sei, indignante. Eu creo que tamén falta moito. Primeiro, eso de pôr en valor. E segundo, falta de ideas. Creo que non hai ideas, non hai esa motivación. Co cal volvemos outra vez a outro punto que tamén dixen, que é a descapitalización da xente. Se ti formas 400 informáticos a final de ano e 399 vanse a Vigo, Coruña, Bilbao, Madrid, Barcelona, quen vai ter esas ideas?
o envellecemento da poboación. Unha persona de 56 anos non vai cambiar o seu posto de traballo se o ten por montar unha cousa deste estilo, menos co carácter burocrático que ten esta administración. Claro, é que... Entonces, a pregunta, como podemos que faría falta para darlle un cambio de tornas? Para min o principal sería unha reindustrialización social, non do estilo non que cada persoa monte unha empresa, non, pero potenciar a creación de fábricas, pero non nos polígonos industriais urbanos, senón en polígonos industriais rurais. É dicir, aproveitar os terreos e crear fábricas. Por que? Porque unha industrialización atrae a xente de fora, atrae talento. Que pasa? Que nun mundo globalizado como este, pois podendo montar na India, co que cobra un ourensán, pois vanse ir a India. Podendo montalo en Portugal, donde 2 traballadores cobran o que un aquí, ou un enxeñeiro ali cobra metade que de aquí, pois non vas montar aquí. Eu tampouco quero ser moi pesimista, pero creo que estamos lonxe, porque todavía, para facer eso que ti estás comentando, habría que mellorar os transportes. É dicir, para montar algo en, non sei, invento, en Tribes, internet e todo. Eu teño que coller a estrada, esta que vai por Esgos, bueno, xa sabes, Maceda tal, que non é estrada precisamente cómoda. E ainda menos mal se eu podo coller o meu coche e ir. Pero imagínate que eu teño unha idea, un proxecto para montar nesa zona, pois ou me vou vivir para Tribes, ou é imposible que conecte ca capital. Eu creo que sí, o primeiro é as conexións. Pero tamén, se facilitas unha boa estrada, a xente móvese máis. Pero falamos dunha inversión, unha auténtica barbaridade de cartos. É dicir, non son 4 pedras que hai que pôr a Pero que por cartos para mellorar as zonas? Que senón é o mismo, o sea, non pos cartos, nadie... Pero a pregunta é interesa? É dicir, a medio e longo prazo que imaginémonos o 90% das aldeas de Ourense desaparezan literalmente, eso interesa a alguén? Interesa sempre que é un proxecto, sempre que é un objetivo. Eu comezo a pensar que realmente estamos dirixindo a provincias cidade. É dicir, vais a potenciar a cidade de Ourense, Barbadás, Pereiro, e o resto se desaparece, pois parece ser que a ninguén lle está a importar. Sí, cidades-estado a pequena escala, non cidades-provincia. Vilas, as vilas. Sí, ou igual 2-3, imagínate, Xinzo, Berín, Ourense, e o resto pois se desaparece, pois é unha mágoa, pero ninguén o vai botar de menos. A min dame a impresión de que estamos comezando a chegar a unha falta de empatía ca xente que vive no rural, que é unha animalada. Por que? E volvo outra vez retomando a idea anterior. A xente cada vez ten menos cartos, cada vez chega máis xusto a final de mes, cada vez interesalle máis polo seu e menos polo dos demais. Entón, vai chegar un momento en que lle vai dicir, mira, a Vila X vai se quedar sen xente dentro de 3 anos, e ti vais a dicir, xa, pero que eu teño que comprar o pan en hoxe. Entón, eu penso que o panorama é tan negativo como para... De aquí a 10 anos, por exemplo, como vedes? Pois eu vexo negrísimo. Se nota que... O primeiro que vexo é que a provincia vai baixar de 300.000 habitantes. Que no ano 2000, que tiñamos 420, e no 2030 non vai haber ni 300.000, e creo que son bastante optimista se digo que estamos preto. Ese é outro punto moi interesante na actualización dos censos, que saía unha noticia no diario da región desta semana do noso compañero Brais dicindo que incluso hai censos no que aparece xente censada nunha aldea que logo ti vas ali co coche e ali non hai nadie. Onde está esa xente? Entón, despois, moitos dos nosos coñecidos están censados en Ourense vivindo fora. Eso... Entonces, o rural vai desaparecer en... Se se crea un... O rural interior. Se se crea un censo real, igual levamos as manos á cabeza. Claro. Vai desaparecer o rural. Bueno, onte falábamos, non? Que actividades hai, son suficientes? Non, está claro que non suficientes. Estamos empezando a movernos, a intentar identificar o rural distinto. O que tenemos que comezar a pensar é a xente xoven interesa o rural? Sí, hai parte que sí. Vale. Esa xente xoven vai acabar vivindo no rural? Ou o rural vai ser un punto radial de segunda vivenda? Os meus avós teñen unha casa en X, vou pasar a fin de semana. Dirixímonos máis a iso. Se nos diriximos a iso,
O certo é que nos vamos a topar con vilas que van a ser centros de turismo, simple. Sí, Simplemente. eu creo que sí, porque Que casas eu penso rurales, que pode, desconexión de escapadas de eu filles. penso que vai ir por aí. É dicir, que a xente, obviamente, non vai haber un holocausto de xente vai desaparecer dun día para outro, pero sí que a poboación vai ir disminuindo moi ampliamente, máis do que nos pensamos. Eu penso que, sen ser especialista ni nada, que teremos que chamalo para que nos lo comente, de aldeas que van quedar baleiras de todo, é dicir, van quedar completamente abandonadas na man de Dios, e que despois vai haber 3 ou 4 que vai aglutinar a xente do rural, como pode ser Verín, Vigo, Barco, tal, o resto vai ser un solar, e a xente irá ao rural simplemente a pasar un fin de semana ou no Bran, así o... e quen o sepa aproveitar, pois vai ir moi ben, pero o resto vai ser peor para todos. Respostando que preguntabas ti, creo que non se pode xeralizar, non pode dicir o rural vai morrer. Non, eu creo que vai haber dous rurais, que vai ser, volvendo á tónica xeral do programa, o rural da costa, que vai vivir, e o rural do interior, que vai morrer. Explícome, xente de Lugo a xente de Ourense, hoxe en día os rapaces de 20, 22, 23 anos acaban a carreira, en Ourense non hai nada. Que vou facer? Vou marchar a Maside a traballar? Non, vou marchar a Vigo, ou vou marchar a Madrid. Lugo, o mesmo. Que vai pasar? Esta xente vai formar as súas familias en Vigo, Coruña. Estas familias pois terán as súas casas de vacacións no rural da costa. Pero desta forma desaparecerá. Eu vexo así, son moi pesimista, non olvidemos tampouco que vai haber zonas da provincia de Pontevedra que lles pase exactamente o mesmo. E zonas da provincia de Coruña que lles pase exactamente o mesmo. É dicir, isto non vai ser un problema só de Ourense, é un problema de Galicia, de Castela e León, que ten toda a pinta, das zonas de Asturias e a zona de Cantabria, sempre que non teña costa. Claro, porque mellor hai xente que vai dicir, bueno, este é un problema ourensán, que se amarren eles como queren, ou este é un problema do tema de interior. Non, é un método que se aplica a todas as zonas independentemente. E vou máis alá. De feito, as consecuencias que vai ter isto van ser que zonas como Coruña, Vigo ou Santiago van a verse, eu creo, penso, que vanse a ver completamente desbordadas da cantidad de xente que pode chegar ali a vivir. Que iso, pois, o que vai facer é aumentar o precio dos costes da vivenda. É dicir, non nos enganemos. A xente non vai morrer. Se vai viaxar, se vas vivir a Coruña e na que non teñas traballo, ti vas ter un piso de aluguer. Ese aluguer vai subir porque vai haber unha maior demanda de xente que vende fora, que é o que pasa en Ourense. En Madrid os pisos, por exemplo, están super caros, a xente non lle importa, entre comillas, faino, moverse 2 horas en tren ou en coche cada día. Primeiro, non se pode permitir unha calidad de vida dese nivel en Madrid, e segundo, por vivir un pouco en calidad de vida da zona exterior. Aí Pero aí temos que pôr en valor tamén, e volvo a repetir, que a xente cada vez dispón de menos renta, co cal moitos rapaces xa saen noticias de que non teñen coche, non sacan o carné de conducir, e esa xente non vai ir viaxar 2 horas en autobús. O que vai facer é vivo un pouco peor, pero vivo en Coruña. Entonces vivo nunha habitación, pero vivo en Coruña. Eso vai facer que moitos custos de aluguer suban e a vivenda pois suba exponencialmente nas grandes cidades. Que a connotación sociolóxica que lo ten. É dicir, os rapaces hoxe en día, xa podemos ir pensando en rematar, para concluir, os rapaces hoxe en día, o que eu vexo é que para eles é como vivir na Coruña, se queres, ou en Vigo, ser de primeira e irse a vivir a, non sei, a Viana ou a Maceda e irse a terceira, non? Eu sociolóxicamente teño clarísimo que para eles eso é así. Pois non sei, vamos ter moita natureza entón. Sí, pois rematando con iso tamén un pouco así, sobre todo iso ímolo ver en xente que naceu nas cidades, que para eles ir ao rural é un paso atrás na vida. Vais a loitar contra isto? Non. Eu vexo que non hai vontade ni de ningún tipo. Ímonos ver con casos de problemas de convivencia entre galegos. Aí é onde quero deixalo eu. Quedará para outro programa, seguramente. Pois sí. Pois rematamos aquí. Non sei se queredes engadir algo máis. Nada, que a ver se cambia de mentalidade, se valora o que temos, a calidade do rural, porque é moi boa calidade, de feito. No, vaya. Claro, as cidades son a calidade, sí, moitos servicios, pero a calidade de vida é máis baixa.
O rural é mellor, a ver se se potencia de alguna forma. Seguir traballando na exaltación Ainda da que sexa para paisaxe. escapadas ou de turismo, pero valoralo, coller unha zona e a traballala ben, que sexa un modelo de exemplo. A exaltación da cultura rural, que nos ainda estamos en época de loitar por eso, e intentar ensinarlle aos máis xoves. Pero bueno, pois, don David Domínguez, moitísimas gracias por acompañarnos neste debate. Hombre, Agardamos que non sexa o último. Espero presentarte como colaborador habitual no próximo. eu encantado. Encantado, sí. A sacar moitos temas e potenciar aquí a Ourense a ver que podemos sacarlle. Seguiremos nelo. Pois bueno, David, pola miña parte, nada máis. E nada menos, moitas gracias por vernos e vémonos